aquí tamén dos compañeiros e compañeiras que hoxe me acompañan. Eu quero compartir con vos unha decisión persoal e política moi meditada, tomada con responsabilidade e pensando sempre no mellor para o noso concello e para a nosa veciñanza. Nos próximos días presentarei a miña renuncia como alcalde de Fene. Fago con moita emoción, con gratitude infinita e tamén con ilusión polo que está por vir. Foron anos intensos nos que traballei cada día coa máxima entrega, ilusión e compromiso para mellorar a vida da nosa xente. Cada avance conseguido, cada pequeno logro, cada novo proxecto que viu a luz foi grazas a todas e todos vós, ao grupo municipal que está aquí hoxe e á forza colectiva dunha veciñanza que nunca deixou de soñar con un Fene mellor. Presenteime por primeira vez ás eleccións no ano 2011 e xa van 14 anos. A verdade é que o tempo pasa voando, non? E, dende logo, cando me presentei por primeira vez, nunca pensei que pasaría, ou esa era a intención, nunca o pensei, determinadas experiencias sendo alcalde, non? A primeira vez, no ano 2015, ainda levando escasamente un mes, houbera a famosa crisis dos trialometanos aquelas, e estuvera toda a comarca de Ferrolterra sin auga. Despois, no ano 2020, tamén un mes despois de coller a alcaldía novamente, nos atopamos coa COVID, unha pandemia mundial, que tampouco, vamos, e se o vemos ben, fai 4 días con un apagón europeo, que xa casi, cada vez que hai unha cousa ou que queremos facer algo, ou un principio de algo, ou un final, sempre nos atopamos con cousas extraordinarias. Eu penso que todos os alcaldes ou alcaldesas, e aquí temos algúns exemplos, pasamos por estes detalles que nunca contamos que fora un traballo como alcaldes, non? Pero como dixen ao comenzo da miña intervención, a miña renuncia ven dada por motivos persoais, todos os cargos, lóxicamente, son temporais, e tamén por motivos de oportunidade política. Personalmente, eu levo traballando desde os 14 anos, e ter a xubilación aquí a un paso, a verdade é que é unha recompensa, hai que decilo as cousas como son, non? Entón, non vou ser candidato nas próximas eleccións, e está claro que un relevo planificado e sin sobresaltos é o mellor para Fene. Eso témolo claro, unha remuda na alcaldía, mas non, desde logo, no proxecto político, nin nas ideas que nos moven, un concello comprometido coa lingua, a vanguarda do impulso de iniciativas culturais, deportivas e sociais, un concello dinámico que avanza en obras e que mellora a calidade da vida da veciñanza, non? Esta, por suposto, non é unha decisión fácil. Ser alcalde do teu concello, do teu pobo, é un dos maiores orgullos que alguén pode sentir. Pero creo, e tamén penso, que a política, sobre todo a municipal, debe ser un proxecto colectivo, vivo e dinámico. Un proxecto onde o relevo é necesario para seguir medrando, para incorporar novas ideas, novas enerxías e novas maneiras de facer. Tomo hoxe esta decisión porque sei que Fene queda nas mellores más. Sandra Permui, unha muller que admiro profundamente, será a nova alcaldesa de Fene. Sandra é unha persoa comprometida, que sente verdadeiramente pasión por Fene e que ten unha capacidade enorme para escoitar, para entender o que a xente precisa e para converter en realidade os soños colectivos. Estou convencido de que, con ela ao fronte da alcaldía, Fene seguirá avanzando, seguirá sendo exemplo de compromiso, de honestidade e de traballo ben feito. Esta decisión, dende logo, non significa un adeus, senón un paso ao lado. Continuarei traballando para Fene e para Galiza dende outros lugares, sempre ao carón da nosa xente, defendendo os valores que nos unen, a xusticia social, a igualdade, a defensa da nosa lingua e cultura e traballando para construir un mellor futuro para o país e para as novas xeracións. Quero agradecer de corazón á miña familia, en especial á miña compañeira, ás miñas compañeiras e compañeiros do BNG, ao equipo de goberno, aos traballadores e traballadoras do Concello de Fene, a todas as persoas
de Fene que confiastedes en nós. Quero agradecer, desde logo, o voso apoio. Sen vos, nada do que conseguimos sería posible. O máis bonito, de logo, de ser alcalde é poder mirar os ollos dos veciños e das veciñas e sentir que compartimos un camiño, que avanzamos xuntos, que mesmo nos erros sempre houbo honestidade e ganas de mellorar. A partir de hoxe, seguiremos soñando xuntos e con un novo impulso, con unha nova alcaldesa e coa mesma ilusión de sempre. Moitas gracias de corazón e seguimos e seguiremos traballando polo noso concello. Si os parece, continuamos. Moitas gracias. Se parece unha obra de teatro. Si vos parece, voulle dar paso tamén ao noso responsable de política municipal comarcal.